para evitar que se repitan imaxes como a vivida o ano pasado, que coa chegada dos temporais acabou provocando unha mortaldade masiva de marisco nas praias, a consecuencia da baixa salinidade das augas. As plataformas en defensa das rías de Arousa e Murosnoia veñen de demandarlle á Xunta, concretamente á Consellería de Medio Ambiente e a Augas de Galicia, unha mellor xestión e cambios no modelo de baleirado dos encoros. Ao carecer dun protocolo adecuado, se vacían eses embalses cando a marea está en baixo e se produce maior arrastre de marisco, tamén porque pilla estes avisos de chuvias intensas cos embalses cheos hasta arriba, co cal provoca que despois teñan que abrir e soltar todo xunto, o que incluye non solamente agua dulce que baixa a salinidade e provoca a mortandade do marisco, sino tamén produce un arrastre de lodos que son contraproducentes para as rías, nun contexto donde o marisco xa está moi debilitado por unha mala gestión de outros asuntos durante anos, vertidos, contaminación, etc. E da mesma maneira que os mariscadores temos que regularnos e hai que controlar a través de cupos, de limpezas de depredadores, de sembra de marisco, en ese sentido ás veces sí que se nos apoia desde a Xunta, desde as autoridades que teñen potestade nelo, no que ten que ver ca gestión dos embalses, ca gestión da agua, creemos que tanto Aguas de Galicia como a Xunta, como as empresas concesionarias dos embalses, pois que están fallando e moito. No escrito dirixido á Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático que dirixe Ángeles Vázquez, tanto Plademar como a PDRA lembranlle a esta administración as súas competencias exclusivas en esta materia e a súa obriga legal de tutelar as augas dos ríos, como ben de carácter público. Tamén lle piden a incorporación de representantes do sector e das plataformas a estas comisións de baleirados dos encoros. Debe de haber representantes destes grupos sociais nesas mesas, porque ao final tamén nos vemos afectados como mariscadores que somos por esa gestión da auga e, repito, ten que ver cos embalses, pero ten que ver ca gestión da auga durante todo o ano, porque como moi ben están apuntando as comunidades científicas, estamos tendo un problema tanto ca escasez de agua nos ríos no verán como co aumento puntual que se produce non só por estas situacións meteorológicas como estas chuvias intensas que van a vir nos próximos días, sino cas que se producen durante todo o ano e ca gestión desa auga, ca gestión dos ríos e os embalses.